Os problemas no servizo do transporte na comarca do Barbanza seguen a ser unha constante. A nova adxudicación do servizo por parte da Xunta a primeiros de ano, lonxe de resolver os problemas que existían, agravounos aínda máis, sendo numerosas as queixas dos veciños dos diferentes concellos que integran a comarca. Desde o Bloque Nacionalista Galego facémonos eco de todas as queixas de centos de usuarios ao longo de toda a comarca da Barbanza, na que nos están contando pois os constantes atrasos que se producen nas liñas de transporte, non só en Ribeira, senón tamén en Boiro, na Pobra, en Rianxo, nas que os autobuses chegan tarde, mesmo hai veces que non chegan a pasar nos horarios indicados pola compañía concesionaria, e creemos que isto é un problema grave, sobre todo porque a día de hoxe o transporte público debería ser fundamental para evitar o uso do vehículo privado nun momento no que o combustible pois está polas nubes, non? Os nacionalistas tamén denuncian a falla de información con respecto ás rutas e horarios, os problemas de accesibilidade para os usuarios e o transporte compartido. Non só hai queixas polas deficiencias nos horarios, senón que tamén nos chegan innumerables queixas pola falta de accesibilidade dos autobuses, porque non hai atención presencial nas oficinas dos 4 concellos da comarca da Barbanza, e tamén hai un problema grave co tema do transporte escolar compartido. Sabemos que hai moitos autobuses, que hai transporte escolar compartido, é dicir, que as persoas usuarios do transporte público comparten cos escolares esas liñas, e vemos que os autobuses van completamente ateigados e, polo tanto, as persoas usuarias deben esperar ao seguinte bus cos retrasos que iso conleva, non? Por todos estes motivos, o BNG vai repartir información entre a veciñanza coas propostas que formulan para mellorar o transporte público. Rexistrarán tamén iniciativas a nivel municipal en todos os concellos da comarca, elevarán ao Parlamento unha iniciativa para exixir á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade que resolva os problemas de maneira inmediata. Tamén imos a presentar no Parlamento Galego unha iniciativa a través da nosa deputada Rosana Pérez, na que se lle exixe á Xunta de Galiza que tome cartas no asunto, porque vemos que hai unha connivencia co que está pasando coa empresa concesionaria, que é Monbus. Vemos que a Xunta de Galiza non está atallando estes problemas, deberían ser solucionados de maneira inmediata, e se non é así, pois que abra expedientes disciplinarios e sancionadores contra a compañía concesionaria porque non está realmente cumprindo co prego de condicións que asinou no seu día.